María eh de vampiros vai a cousa, pero vampira, duns vampiros moi especiais. Mira, le Costas. Eu creo que dou aí con un tema porque le Costas, eu creo que a, a obra que máis a dou a coñecer así entre os rapaces, que máis foi Escarlatina a cociñeira difunta, non? Uh -huh. Bueno, pois eh a partir dai tivo así varias obras por uns temas similares. E agora, pois para rapaces aí a partir de nove anos, traenos vampira de biblioteca. Vampira de biblioteca, nada máis e nada menos. Pero eh? é unha vampira un pouco especial, porque esta vampira, que se chama Leonora, uh -huh. é unha vampira pero que é alérxica ao sangue. Así que é unha pois vampira un especial. Pois eh? temos un problema, temos no, un problema. Non, non, o problema non ten ningún, porque como é alérxica ao sangue, que fai? Pois aliméntase da cousa dos libros. Por iso é vampira de biblioteca. A cousa que ela lle chama os bibliófagos, pois son eses bichinhos pequenos ben, que se adican que a, a roer o papel. Uh -huh. pois bueno, pois pues por que fai, mira por donde pode eliminálos eh, e que non fastidie. Efectivamente, os pois ela eh vive na na biblioteca da Universidade de Coimbra. Eh, bueno, adícase a eso. Pero claro, ela normalmente non ten relación cos humanos, non a ven, non a descubren. Pero un bo día aparece por ali Marciano, que é un home que ten dous netos, que son Sara e Bruno, e bueno, pois pues Sara e Bruno están, é es toda, es toda actualidade tecnolóxica, só lo miran pas pantallas, non? Xa, e non miran entón, po papel. Entón, aí teñen que facer algo. Bueno, pouco a pouco, digamos, que entre os dous... Bueno, pues mesturamos algo conseguir... así como literatura con vampiros sin sangue, e ademais eh contrapoñemos as pantallas a que os nenos agora non le tanto sí, en papel, sí, sí, sino sí. que ven máis en mm. en pantalla. Entón, eh eh para que idade xa podemos dicir de, de nove anos, para mm. que xa eh xa les gusta ler, o que poden ler eh, eh cousas un pouco máis máis consistentes. A parte que tamén trae unhas ilustracións moi bonitas, sí. eh. Víctor Rivas. De Víctor Rivas. Pois eh unha historia dunha vampira Eh, que de biblioteca. E eh, que decíamos que se chamaba Leonora. Pois pues Leonora, xa saben, que non o perdan a partir de nove anos. Nós tamén o vamos ler, verdad María? Ti xa o leiches. <laughs>